Pois mañá mércores, que 3 de xuño, celébrase o Día o doador e a doadora de órganos. Día Nacional da Persoa Doadora de Órganos, unha efeméride que aquí en Galicia, aquí na provincia, alo menos, pois vai a ter actividades e mesas informativas, por exemplo, en Ferrol, en Santiago e tamén na Coruña. En concreto, aquí na comarca, pois no Obelisco, no edificio da Fundación 11, haberá unha mesa a partir das 11 da mañá na que calquera persoa que pase por ali pois lle van a tirar tabús e mitos e falar un pouco da realidade absolutamente normal de doar órganos, sobre todo por o fin que persigue, que é salvar vidas, axudar a persoas que pois teñen unha problemática, teñen unha necesidade para poder seguir tendo calidade de vida, pois seguir existindo e ser felices, que é o que todos aspiramos. Rafael Rodríguez é o presidente de Alcer Galicia e, como sempre que chamamos, pois temos que agradecelo públicamente, sempre o fago, pois está atendendo a chamada de Radio Culleredo, tanto el como Alfredo Saborido, vicepresidente e delegado na Coruña, así que pois a noso agradecemento previo. Rafael, que tal? Moi bons días. Hola, moi bons días, Fran. Pois ben, a verdade, por sorte, moi ben, grazas. Mañá é o día das persoas doadoras, do doante de órganos. Se necesita, entendo, facer unha xornada de lembranza e de difusión e de reconcienciarnos, non? Sen dúbida, a pesar deses éxitos, que tamén son mitos, de que España é o país con maior posibilidade de recibir un trasplante, é dicir, de máis doazón, totalmente certo, modelo de doazón e de trasplante que se exporta a outros moitos países que o galla copiaran, pero sempre temos que decir que hai persoas que están en lista de espera. Por qué? Porque cada vez avanzamos máis en idade, cada vez vivimos máis tempo con maior calidad de vida, polo cal as necesidades de doazón e de trasplante existen. Lembremos que non existe ningún corazón, nin ningún ril biónico, non existe ningún aparello que permita continuar con vida a aquelas persoas que necesiten. E cando decimos necesitar, significa que lles queda menos de un ano de vida cando están na procura dun corazón, dun pulmón ou dun fígado. O ril sabemos que hai unha máquina que substitúe as funcións renais, que é a máquina coa que se fai diálise, pero do resto dos órganos vitais para a vida non. Polo cal, a promoción da doazón de órganos sempre é necesaria, sempre é imprescindible. Está claro, a parte que comentamos moito cando falamos tanto con Alcer como con outras organizacións que o que está san non lle dá as costas, non o fai voluntariamente, pero parece que, claro, tendemos a esquecernos e o problema sigue aí, e a persoa que o padece a súa contorna, evidentemente, son os que se dan conta da gravidade da situación. Isto é un problema, porque se o grosso da sociedade non mantemos esa vixilia e esa loita e ese esforzo e ese cuidado, os recursos non chegan. Isto é como sucede con todo, non? Ese refrán de solo te acuerdas de Santa Bárbara cando llueve, non? Ata certo punto, lógico, as persoas necesitamos vivir, temos moitos de nós, temos necesidades inclusive básicas non cubertas, non? Non quero lembrar a todos os colectivos de desfavorecidos que facemos que estén desfavorecidos nesta sociedade, como para estar todo o día pendiente, non? Cando estás no ámbito deportivo, preocupaste da parte deportiva. Por desgracia, cando te afecta algo a nivel saúde, sempre pensamos que fan os demais por min, sin decatarnos de o que levo feito eu para medrar a sociedade, non? Ten a súa lógica, é totalmente entendible. Por iso, programas de radio como este, como que ti dirixes, por iso as campañas de doazón. Por exemplo, desexos de Alcer a nivel galego ou a nivel español. Temos mesas informativas en Santiago, Coruña, Ferrol. Por que non as temos en Culleredo, en Arteixo, en Vimianzo, en O Carballiño? Pois porque non temos voluntariado, porque temos falta de voluntariado, temos falta de doazón, pero necesitamos máis persoas que colaboren para isto. Sí que temos un equipo técnico que fai subvencións,
que funcionamos, que temos os programas que o Gallá tivésemos hai 40 anos cando enfermei, estamos orgullosos diso, dos resultados, pero necesitamos voluntarios para promocionar a doazón de órganos e desa maneira espallar esta mensaxe, espallar tamén esta necesidade. De seguro que se hoxe en vez de poñer, que se mañá en vez de poñer 6 mesas, puxéramos 60 mesas, teríamos máis persoas ás que chegaría a mensaxe, máis persoas que se farían doadoras de órganos, máis persoas que, despois de mortos, salvarían máis vidas. Entramos tamén, Rafael, no tema da doazón e da necesidade de concienciar sobre o proceso en sí, é dicir, tirar tabús, que eu penso que hoxe, a maioría dos casos, o mellor, logo me corrixe, Rafael, se estou trabucado, pero que hoxe hai menos prevención, parecía que antes impuña máis, como vou a doar órganos, non? Cando faleza pensar nesas cosas, e logo o tema tamén, que sempre falamos da familia, a persoa doadora, que deixa esa vontade, pero a familia despois o mellor ao falecer como que non espera e ten reticencias. Vamos avanzando aí ou non? Seguimos avanzando, queiramos ou non queiramos, a sociedade avanza e a mellor en moitas cousas. Noutras non, que non é o momento de tratalas. Cara a doazón, con respecto a doazón de órganos, sí, moitos dos tabús de antes son mínimos, pero aínda existen. Aínda hai xente que non se dirixe a ti, que é normal, porque está nos seus faceres, pero cando tes se é un público novo, por supostísimo que están moitos máis atentos e eses tabús en xeral non existen. Pero a poboación xa dunha idade, vamos dicir maior de 50, ainda sí que hai eses tabús de que, e hai que dicilo, como me vou facer donante de órgano, non vai a ser que me deixen morrer. Estamos dicindo que a sanidade pública vai matarte para salvar outras vidas. Isto non ten lógica, pero claro, é unha emoción. E as emocións só se sacan con emocións. Como? Cando unha persona coñece a alguén ou ten no seu círculo próximo alguén que necesita un trasplante, todos estes tabús vanse, pérdense. Polo cal, compre, é imprescindible, é máis que necesario estarmos na sociedade, visitar centros educativos, visitar asociacións veciñais, visitar entidades, é dicir, estar na sociedade. Así o facemos, moitos de nós, pero necesitamos máis mans, máis cabezas, por suposto. E máis órganos, evidentemente, non? E máis órganos, ata que mentres haxa unha persona na procura un trasplante, Alter vai estar aí, os que somos voluntarios e voluntarias de Alter estaremos aí, non? Ser voluntario, como sempre decimos, Fran, recibes máis do que das. Sempre tes moitísimas máis alegrías que sin sabores, non? E ser voluntario non significa estar todos os días, ni moito menos, non? Estar nas diferentes campañas que facemos, Día Mundial do Ril, Día Donante de Órganos, Día Voluntariado, Día das Persoas con Discapacidade, non se trata de estar ao pé do cañón, non? Tamén temos moitos momentos de ocio, o día 19 marchamos 40 persoas de momento a Carballiño, a unhas xornadas donde ímos disfrutar, ímos falar. Hai moitos momentos de ocio tamén, por iso animamos a xente que se queira fazer voluntario, que chame, por suposto, a Radio Culleredo, ou que visita a nosa página web. Hai un botón donde, se premes, podes facerte voluntario e aseguro que vas ter máis momentos de alegría que de sinsabores. Mañá é un día no que informarnos ben como funciona o tema da doazón de órganos, evidentemente os obxectivos que persegue e tamén o procedimento. Cales son as dúbidas normais nas que máis pregunta a xente, Rafael, e que mañá seguramente tamén van preguntar nesas mesas informativas, pois a máis cercana aquí a Culleredo, a da Coruña. Imagino que o mellor polo tema de como inicio eu todo isto, onde teño que ir, que teño que facer, non? Correcto. A primeira é non sei como facelo, nunca atopei onde facelo. En todos os centros de saúde públicos de Galicia e en algúns concertados podes te facer doante de órganos porque tes ali o tríptico onde facerte doante de órganos, onde facerte o doadora de órganos. Moi sinxelo, tecleando a páxina do Sergas,
tamén aparece para facerte doante de órganos. Si tecleas alcercoruna.org ou Alcer Lugo, ou Alcer Ourense, ou Alcer Pontevedra, ou Alcer Galicia, mesma iniciativa. E se queres que a tua vontade sexa respetada, que sempre respetada pola familia, pero se queres ter un documento oficial, non discutible, instruccións previas, testemunha vital, en centros de saúde do Sergas, pódese coller cita por e-saúde coa traballadora social e desa maneira pois poderás asinar esa testemunha vital, esa instruccións previas e dese xeito calqueira persoa que acceda a tua historia sanitaria con esa competencia poderá ver que ti és doador ou doadora de órganos cando estés afinado, cando xa estés morto e cando así o equipo médico oportuno o considere. E lembremos que a certificación dunha morte dunha persoa faina un médico e que a certificación dunha morte, dun pasamento dunha persona que é doadora de órganos ten que facela, ten que estar asinada por 4 médicas ou por 4 médicos. É un tema serio, como decías antes, esta busca a xente maior, bueno, chámame a atención, ¿no? Que claro, pero os que xa pasamos dos 50 nos parece que non somos maiores, pero quizás tamén en esta xeración aínda hai moito dese tabú, ¿no? De a ver se me vou facer doador de órganos, é como que di que se vai ao inserso, dice a ver se non me meto nas excursións, non vai a ser que se estropean moitos, hai moitos accidentes, a ver se non. Bueno, esa sobre todo en Galicia que temos esa ese culto a morte. Ese culto a morte, efectivamente. Esa paixón, porque o corpo do cadáver é da familia, que é certo que é así, non? Cando falamos de xente maior, estamos tamén falando de xente de 30 ou de 40, é máis porcentaxe a medida que tes máis anos, non? Este tabú, como se elimina? Volvo a repetilo, coñecendo a xente que está na procura dun trasplante ou que está, como é o meu caso, que son portador dun trasplante. Se o círculo próximo sempre tivese unha avalancha de doazóns, cando na televisión hai unha serie de televisión ou unha película ou un persoeiro que atopou ese trasplante, ves que hai unha mini avalancha de doazóns. Polo cal, a presenza na sociedade, a presenza nos medios de comunicación, o coñecemento dunha cara coñecida, valga a redundancia, promociona, sirve para que a doazón este aí. Polo cal, como sempre, grazas aos medios de comunicación, os Radio Culleredo, esperemos que mañá bastantes máis podan facerse eco desta nova e que, ogallá, nunca haxe unha persona na procura dun trasplante. Un trasplante que salva moitas vidas e que ten un procedimento que necesita de persoas doadoras e que teñen ferramentas. Falaba antes Rafael do tema dese proceso, decir, un centro de saúde, informarnos, solicitar, temos a testemunha vital, esas instruccións previas, é dicir, todo isto parece máis complexo do que é ao final, que pode que moita xente lle bote para atrás, non? É moi sinxelo, por exemplo, conectando a página web de Alcer, un simple formulario. Ese formulario, lógicamente, se aceptas, vai a Xunta de Galicia, en 3-6 meses, dependendo do número de doazóns, envíache un carné a casa, onde di que ti és unha persoa que expresas a tua vontade de doar os órganos logo de que xa finases. Se non, centro de saúde, 3/4 do mesmo, podes asinar ese díptico, ou, como decías, testemunha vital. É un proceso que dura nada, o tempo de cubrir un formulario. Poñemos de 15 minutos, de balde, despois levas na túa carteira, aínda non temos carné digital, algo que estamos en proceso de solicitar a Xunta, levas na túa carteira ese carné de doador de órganos, que para min é un carné que dá prestixio social. Cando vas pagar a unha gasoliñeira, como acabo de facer eu agora, ensinas ou sacas a tarxeta, amosas o carné, e en moitas ocasións os traballadores, as traballadoras dunha estación de gasolina, eu tamén son donante de órganos, non? Polo cal ainda encima promove a socialización. Cero desventaxas e todo ventaxas. E ademais outra, se me deixas un minutinho máis, Fran, sí, claro. en moitas ocasións os familiares desa persona xa afinada dignos
Gardo con moi bo recordo, gardo con orgullo que o meu fillo, que a miña filla, que a miña parella dou os órganos. E iso amortigua, e así os din os diferentes facultades de psicología que traballan nese tema, amortiguan esa perda, ¿no? ese loito é menor porque sabes que a vida, que a persona que xa morreu serviu despois de morte para que outras persoas sigan con vida. Pois esa mensaxe, simplemente esta é unha das moitísimas razóns para doar. Mañá é o Día Nacional da Doación de Órganos, da persoa doadora de órganos, e vai haber mesas informativas, a máis inmediata pois no Obelisco, na Coruña, para todas aquelas persoas que pois aquí na comarca estean a traballar ou vayan por ali facendo xestión, poden perder, que non é perder, senón aproveitar, investir 5-10 minutiños do seu tempo para, pois o mellor, tomar unha decisión que pode axudar a salvar a vida de moitas persoas. A Rafael Rodríguez, o presidente Alcer, lle agradecemos como sempre que estivera pois aquí ao pé do cañón cando chama a Radio Culleredo para, a fin de contas, pois divulgar unha mensaxe importante que temos que non esquecer e estar sempre presente a necesidade de doar órganos. Gracias e moito éxito coa campaña deste ano. Gracias a ti, Fran, gracias a Radio Culleredo, como sempre, lembremos que doar órganos salva vidas. Rafael, un saúdo. Un saúdo, Fran, moitas grazas.